A próxima semana arrancarán as clases do Plan Integral de Emprego do Concello de Boiro, aínda que está aberto a toda a comarca do Barbanza. Un cento de mulleres inscritas no Servizo de Demandantes de Emprego participarán nesta iniciativa, que conta co financiamento da Xunta de Galicia e o Servizo Público Estatal de Emprego. O obxectivo é incrementar a capacitación profesional das mulleres para acceder ao mercado laboral. O programa integrado que se lle concedeu por parte da Consellería de Emprego da Xunta de Galicia ao Concello de Boiro por segundo ano consecutivo. Este ano engade unha nova variante que é o perfil a perspectiva de xénero na execución do programa. Concedeuse en exclusiva para 100 persoas, 100 mulleres participantes, demandantes de emprego. O programa o que vai a tratar en sí é de que as 100 mulleres pois traten de inserirse o máis rápido posible dentro do mercado de traballo a través da formación, que está un pouco ligado aos diferentes sectores productivos do que é a comarca. Dende o Concello destacaron a importancia deste programa, que na primeira edición conseguiu unha inserción laboral dos participantes nun 70%. O noso objetivo principal é a empregabilidade, que a formación sirva para empregar. O ano pasado creo que tuvemos un 70% de inserción laboral. Este ano eu creo que ainda vai ser máis exitoso porque complementamos moitísimo máis os módulos formativos que van camiñados. Eu penso que a idiosincrasia daqui da comarca nosa, do noso concello en particular, que é o sector agroalimentario. A formación presencial desenvolverase no Centro de Formación de Espiñeira e prolongarase ata o mes de novembro.